Ey, hola, sí, pronto. Bueno. Mina, ña, guay que te cagas. Hola, ey, coronavirus, pronto. Bueno. Ey, monchas e monchos. Que tal a todas as cativas de Nigrán? E as cativas que nos estean vendo desde calqueira parte de internet. Eu son Peter Punk, do país de nunca máis, daqui, deste país. E hoxe estou aquí porque, como sabedes, estamos en cuarentena, non se pode sair da casa e parece ser que non se pode sair polos lados. Pero para arriba, eu conseguí sair para arriba. Mira, como podedes ver, para aquelas cativas que estedes nun piso ou nunha casa que non teñades moita vista, pois eu, mira, achego vos un pouco, pois ali vedes a vista da Serra do Galiñeiro, ali a vedes o fondo, que aínda lle dan as últimas raiolas de sol. Por ali está Camos, por alá está Nigrán, para outro lado está Monteferro, Panxón, por detrás está Prado, Praia América, ali enfrente está Bañola, que o máis bonito que ten é que se ve Praia América. Monte Lourido por ali, por aí abaixo está a Ramallosa, San Pedro, Gondomar palí, Vigo palá. Vou facer aquí un par de rutinas. Vou adestrar, deixeime as pelotas no sótano, e como está tan abaixo, teño estas mazás por aquí para comer, e vou practicar un pouco. Ben, xa que estamos aquí, monchas e monchos, imos facer unha cousa que podedes facer vos na casa, é comer unha mazá. As mazás teñen moito fósforo, potasio, moito cianuro. Bueno, as mazás teñen cousas moi boas. Para subir as defensas do corpo, eu vou comer hoxe aquí unha mazá. Ese carozo de mazá foi para a miña horta, que está aí abaixo. Se non tedes horta, botade o carozo da mazá no lixo orgánico. Aí vai. Mira que vai. Hai xente que de verdade, hai que quedar na casa, non andar por aí. Vou vos facer un globiño. Ui, que tos. Anda, mira, la semillita de papá. É un globo mágico. Un super ratón. Ese foi para a horta tamén, Vou facer unha das miñas rutinas máis clásicas. Graciñas, moitas grazas. Vale. E aquí tedes o calciño. O calciño tamén foi para a horta. Ben, monchas e monchos, este é un xogo que me ensinou un amigo mago. Bueno, imos a nada. Temos aquí outro globo.
Oh, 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 oh. Bueno, pues nada, monchas y monchos. Vémonos próximamente en un nuevo capítulo, ¿vale? ¿Está claro? Monchas, monchos, imos co último número. Este é un número de habilidade. É a primeira vez que fago este número nunha cuarentena e teño que dicir que é un número chungo, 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 que te cagas. Cando eu digo chungo, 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 que te cagas, todo o mundo di oh, un número chungo, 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 que te cagas. Moi ben, moi ben. Bueno, se isto me sae, festa popular. O vento, Ai, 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 ai. ¡Hey! Muchas gracias, muchas gracias. Gracias. Hasta la próxima. Chao. Pues hasta aquí Peter Pan, do país de nunca máis, daqui, deste país. E como sempre, ánimo, xa sabedes, a esperanza é o último que se aguirre. Ben, xa se está a facer de noite, pasou un día máis, así que queda un día menos. Mira, desde aquí se ve Monteferro, e as Cíes, e América. Ala.